que nun espello da habitación flotaba unha mociña en camisón. En vez de preocuparse de xogar, dáballe soamente por soñar. Ese neno nas nubes era eu, e pensaba con toda a razón que hai dos clases de xente nada máis, os artistas e todos os demais. Xuntos quero ser artista, oh, xuntos o protagonista. Con peles farrapos, con tal de ser trapos, de estrella solista que fue suspirar. Xuntos quero ser famoso, oh, xuntos ser o máis hermoso. Firma talonario sobre este escenario, pisar a diario alfombras de rosas. Xuntos, por favor, compréndeme, quiero ser artista. Entro. Que tal, como estades? Moi boa tarde, queridos xurados. Estades aí nas vosas cadeiras. Pili, Tania, Rubén, un aplauso moi forte. Hola. Bueno, non queda ningunha dúbida de que este equipo temos moitas ganas de verán, porque xa enchemos isto de flotadores, Pili? Para non afogar. Para non afogar, temos flotadores aquí. Quedastes vos en siesta, por certo. Sí, é verdade. Sí. Porque hoxe o noso Xuntos Quero Ser Artista vai sufrir, eu dicía antes, Pili, unha revolución esta tarde. Pois unha revolución, sí. Porque hoxe o noso Xuntos Quero Ser Artista vai ter dúas roldas. A primeira vai ser, como sempre, teremos os nosos 6 concursantes, os que vades a ver de seguido esperando aí a súa quenda no backstage, os que ides a ter que valorar, pois, querido xurado, como facemos sempre, e os 3 que obteñan a puntuación máis elevada pasarán a esa segunda rolda que celebraremos ao final deste programa. Eses 3 volverán a actuar despois? Efectivamente, os 3 que pasen a esta segunda rolda terán que actuar por segunda vez e aí teredes que decidir quen é eliminado e que 2 pasarán a semifinal desta cuarta tempada. Manuela, benvida. Benvida, como estás? Moi ben. Ben? Xa te vexo, tranquilidade, que ademais ves en moi boa compañía, ves co teu pai, creo, non? Mirade que estampa familiar, Manuela, así que para tal? arrancar. Que nos ves a facer? Cantar? Eu viño cantar. Ou vas a facer Pégate o unha micro regueifa? para que te escoitemos. Eu viño cantar. E gustache facer regueifas, polo que vexo, Sí, non? E que nos vas a cantar hoxe? pois vou vos cantar unha canción en galego e outra en inglés. Vale. Bueno, ben, vamos por bueno. partes, como Jaco Destripador. Primeiro, a de inglés cantarala si pasas. Eso Primeiro hai que facer a primeira Claro. actuación, non? Claro, Quen é a persoa que está contigo tocando a guitarra? meu pai, Ah, teu pai. Como se chama teu pai? Pachi. Pachi, benvido. E como te encontras vindo a actuar con teu pai? Pois moi ben, Levadas Dache- moito tempo así cantando xuntos? bastante tempo. Dache tranquilidade vir con el? Sí, Pois a min gustaríame escoitarte xa, verdade? Para que se che pasen xa estes nervios. Ti disfruta, vale? Disfruta. Un aplauso moi forte. fun a fonte beber auga, achei un ramiño verde que no perdeu tiña amores, que no perdeu tiña amores, que no axo tiña sede. Dame unha gotiña de auga, desa que oio correre, que entre pedras e pedriñas, que entre pedras e pedriñas, e algunha gota de habere, e algunha gota de habere. Quero mollar a garganta, quero cantar como a rula, nin
Así corren os meus ollos, así corren os meus ollos cara a túa fermosura. Así corren os meus ollos, así corren os meus ollos cara a túa fermosura. Pero qué bonito, Manuela. Precioso. Bueno, antes de escoitar o xurado, quero tamén falar co teu pai, con Pachi, pero xa sabes que nesta cuarta tempada, a primeira pregunta antes da valoración é se vas coller unha caixiña ou non. Por suposto, ben, empezamos con senta e decidida. Pois colle unha caixiña. Oxalá, lembro que asa sorte porque temos aí puntos positivos, negativos, pero ollo que pode haber tamén un pase directo á gran final. Perfecto, Sante Manuela a súa caixiña. Bueno, Pili, que vos pareceu? Agora charlamos un poquinho tamén aquí con Pachi. Bueno, está un poquinho mal da voz, pero... Estás mal da voz, Pachi? Sí, bastante mal. Un poquinho mal non do falado. Así, nada máis. Bueno, pois eu quero dicirche que che vi unha cara de emoción e de orgullo mirando a Manuela, que era unha maravilla. Me dá pena non poder cantar con ela, que antes cantaba con ela. E por que non cantas con ela? Porque pola problema de afonía que teño. Bueno, pois facedes un dúo, Pili. Non sei, a min encantou. Moi chulo. Manuela, a min recordácheme moitas cousas porque esta canción é un tema de unha gran amiga miña que cando temos cuchipandas chega a hora do café, me entendes? Temos que cantar esta canción porque sí, eu na coñecía, gracias a ela tengo que dicir, Laura, a túa canción preferida acaba de sonar xuntos en directo. Tan bonito fixeches, tes unha voz tan linda, tan agarimosa. Moitas gracias. A min, personalmente, encantoume como fixeches. A ver que din os meus compañeiros. Manuela, eu estou de verdade super emocionada porque cando empezaches a cantar esos xiros tan bonitos que tes e sobre todo que tes 15 anos e gústame a parte da túa voz que veñas a cantar en galego, que veñas co teu pai, que creo que é a mellor compañía que podes traer. Sí, é verdade. E creo que estos momentos nunca deberías esquecelos. Compartir un plató de televisión co teu pai facendo o que máis te gusta que cantar. Noraboa. Moitas gracias. Manuela, Pachi, teño tanta envesa de vos. Creo que xa vos tedes asimilado que cantades xuntos, pero a min, mira que comparto cosas con meu pai. Non me imagino que é poder compartir a música que é puro sentimento con un pai, con unha filla. Imagino que mentres que estades actuando o corazón enchese de moitísimas cosas bonitas. A min encantoume. Con moitas ganas de escoitaros máis, a ver que pasa, vale? Pois Manuela e Pachi, foi un placer vervos xuntos, comezar así o noso concurso. Moita sorte e a ver que pasa nesta segunda rolda. Podedes ir ao backstage. Un aplauso moi forte. De que rapaz tan guapo teño aquí, Johan. Benvido. Hola. É que estou vendo que naceche en Venezuela. Pensei que era mexicano. No, o sea, Venezuela, despois marchaste a vivir a Colombia e ahora estás aquí en Galicia. Sí. Canto tempo levas aquí en Galicia? 6 meses. Pégate así. 6 meses. E que tal, como te encontras aquí en Galicia? Gústache vivir aquí? Sí, me gusta mucho. Entendes o galego perfectamente? Un poco. Falalo algo en galego? Aprendeches algo aínda? Poquito. Logo te digo eu quen é o patrón dos galegos. Aí detrás, para que non se entere nadie. Que nos vas a facer, Johan? Voy a interpretar una canción que es Mi Venganza de Alzate. É a primeira vez? É a primeira vez que estás nun plato de televisión? Sí. Pois veña, actuar xa. Y a disfrutalo, Johan, sobre todo. Veña, que se te quiten esos nervios, ahí esa sonrisa fermosa. Un aplauso para Johan. Ya sé que me eres infiel. La verdad no te voy a contar. No te voy a dar el gusto que me vi a sufrir por ti. Me dedicaría a vengarme de los dos sin compasión. Pensarán que soy el tonto que no sabe nada, no sabrán de dónde viene mi
soy buen hombre y no huevón. Que pensar que decidiste acabar con nuestro amor. Si yo fui el que te dio todo, todo, todo lo que tienes y hasta el corazón. Si perdono, renuncio al derecho que tengo a vengarme. No, no va a pasar. Bravo. A primeira vez nun plató decías, non, Johan? Pois non se notou, Bueno, antes de nada, antes de que che digan algo Pili, Tania, Rubén, que facemos coa caixa? Collemos ou non? Sí, veña, pois a por unha caixiña. Claro que sí. Que collera Johan? Ai, a ver se un pase directo ao final, a ver se temos sorte. Pili, que che pareceu a actuación? Johan, como te sentiches? Bien, Ben? con un pouco de nervios, pero bien. Un pouquiño, porque houve aí algúns desafines polo medio, pero soupéchelos, o sea, pudeche salir ben do paso, Sí, que a veces é difícil cando un vai desentonado que volva a coller outra vez o tono, pero ti colléchelo. Eso, é claro, son os nervios, claro está, a primeira vez que estás nun plató de televisión, pero ainda así non estuvo nada mal. A min gustame esa valentía que tendes de vir a presentarvos a un concurso por primeira vez, e iso ten que pasar, porque iso tamén dá a escuela, sabes? Gracias. Non hai de que, amor. É certo, Johan, estou moi de acordo con Pili que había partes da canción que estaban aí un pouquiño fora, pero porque a canción, Pili, era moi complexa. Sí. Tiña cousas que eran como cantadas e habladas ao mesmo tempo, e a veces tirabas un pouquiño máis a falalo que a cantalo. Pero a min a verdade é que gustoume, a túa templancia, a forma de cantalo, encantoume, a verdade. A ver que pasa, vale? A mí gustaría volverte a ver que pasa. Pois nada, Johan, corra aí o backstage, que sabemos que estaban por aí os teus pais, a reunirte con eles. Un aplauso moi forte. Este home que non para de rir. Aurelio, benvido, como estás? Pois nada, con moito gusto aquí, ademais, para mí é un placer que haxa unhas damas aquí tan atractivas como o xurado, como é aquel machote. Gracias, Ese gracias. machote! Un aplauso para machote! Eu dicíalle, Aurelio, tes 93 anos? Tes 93 E anos. confirma o dato, Pili. Pero non os teño, por que non os teño? Pero mira que enerxía. Como pode Ai, dame ser? un número, verdad, Aurelio? Que máis dá os anos, verdad? Acordaste que o galo cante día, O claro, sí. E de barando todo o día, caralho. Mira, é que- Carallo! Ala vai. Mira, é que come. Oiches, que comes? Para durar hasta Cando me escoite na 93. miña terra dixo, Aurelio tomou un viño que non é así como parece. Non, pero aquí non hai alcohol. Bueno, tú carei ou non? Sí, toca aí, veña, veña, vai. Decidido. Un aplauso para Aurelio. Bueno, vamos a tocar o primeiro dos muiños. Tarararín, tararará. A ver, bailame, me cago en xuda. Acabou o moi. A ver. Damos un aplauso para Animalo. Que grande, Aurelio. Pasáchelo ben? Pero non teño outra, eu paso unha. Bueno, outra é se pasamos a segunda rolda. A primeira pregunta é, Aurelio, queres coller unha caixiña antes de escoitar a valoración do xurado ou non? Pero vamos tocar un millón de euros e xa os teño eu, non sei, va. Pero que a segunda Ai, é que quere ir moi rápido, Aurelio, no concurso. A segunda é se pasamos de rolda. Vou poñer vaca pa aquí, vaca pa colá. Xa estás aquí, xa estás, se non xa será. Vale, bonitilla, ala, vou a ver no tal. Non queres Pero a caixa. caixa está aí.
Aí está, Aurelio. Todo desbalado, Non, ti como as estiveras na tua casa, Aurelio. Colle unha caixiña e agora escoitamos que vos pareceu a actuación. Perfecto, Aurelio. Ven comigo, que senón non te escoitamos. Que na caixa pode haber un pase directo a final da cuarta tempada, non sabemos. Pili, que vos pareceu? Aurelio, para 23 anos que tes, tocas bastante ben a gaita, E canto aire ten, Nivel, Sí, houve aí dous toquiños que se foron un pouco de ole, pero... moi ben. Cuidado, pero é que tamén hai, teñe que chegar o aire. Ten pulmón, Ten pulmón, Emilia. Aurelio, eu de verdad que admiro a túa enerxía, a túa vitalidade con 93 anos que veñas aquí a divertirte, a pasalo ben e a facernos disfrutar a nós. Moitísimas gracias. Podo dicir unha cousa? Pode só. Todo Donde teu. es para arriba, que queirade, para baixo non, Non para allá. Se non vamos criticar, vou dicir que xuntos, que xuntos non revoltos, non. Pero de verdad como me gusta o programa porque fun a máis e este creo que é o máis calidad ten para min. Arriba España! Como quere conquistar aí o xurado, Non sabe nada por ele. Sí, porque creo que tes a tua filla agardando por ti aí detrás do escenario, que estivo aí atenta a actuación. A que guapa como a mí. Pois non a vin, agora vexo. Eu son elegantísimo, me cago no carallo. Un aplauso para Aurelio. Un placer coñecerte, Aurelio. Nada, ven, acompáñate aí ao backstage. Pero que logo ir contigo. Para Bueno, eu contigo. Que ollos ten Aurelio, Que ollos ten Aurelio. Pilla pan. Pasa aí que estará con miña compañera Rocío Padín. Que ollos ten Aurelio, Sí. Bueno, Rosy. Bueno. Zailu, benvida xuntos, como estás? Un poquito nerviosa, sentimental, Sí, ¿por qué? porque pues estamos cumpliendo un sueño muy grande junto con mi hermano, que fue el que anteriormente cantó, y pues Vale, que ti eres irmán de... Sodes irmán. Que estou... somos hermanos. Bueno. O sea, que eres hermán de Johan. Sí, señora. E os se vides os dous a competir un poquinho. Y también a divertirnos. Bueno, que esa é Non hai importante. rivalidade, No. Aquí E que viene a tal, pasalo como ben. te sintes vindo a compartir tamén con teu irmán? Pues muy feliz y contenta. Sí? Muy feliz. E que nos vas a facer entonces? A... Cantar tamén. Cantar una canción que se llama Ai! Non pasa nada. Lo pasado pisado, de Ariel y Senado. Muy bien. Ajá. Pues venga, a arrasar. Vale, gracias. Un aplauso moi forte para ela. Vengo decidida a sacar de mi vida tu querer. Me queda muy claro que en tus planes ya no está volver. Con una esperanza yo seguí aferrada a este amor. No me hacía la idea que esto para siempre terminó. A solas te esperaba y tú ni una llamada para calmar un poco mi sufrir. Cuántas veces te hablaba y en visto me dejabas, de gana y celos me sentía morir. Lo pasado pisado, no hay problema ni amarguras que me impidan seguir. Valgo mucho para estar llorando y humillándome por ti. Tu amor ya es pasado y lo pasado pisado. Llegó mi momento para ser feliz. Y de lo que te perdiste, lo perdió. Que bonito, encantoume. Bueno, a ver que dio o xurado, pero primeiro, collemos caixa ou non? Sí. Sí, tamén, veña, pois imos a por unha caixiña. Bueno, encántame como os concursantes saben que hai puntos negativos, pero como tamén hai por aí algún punto positivo, un pase directo a final, eles arriscan e iso encántanos aquí en Xuntos. Bueno, Pili, que vos pareceu a actuación? Zailu, eres moi alegre.
por que vir a concursar por separado teu irmán e máis ti e non facendo un dúo? Pues Pega tu micro. por lo general siempre hemos cantado así por separado. Por separado. Y hemos intentado cantar juntos, pero no No somos hay- compatibles. No somos No somos muy Xa te compatibles. coñecen Eso está ben sabelo. Sí, Bueno, sí, sí. pero tedes algo que vos une que é a música, aínda que non cantedes en dúo, dúo. igual ensaiades, non? Ou así xuntos, vos dades consellos uns ou outros. Ui. Non? El Pero estou a Mecordín. pensar que na casa ten que ser un espectáculo, porque un cantando por un lado, outro polo outro lado. sí. Tedes que poner horarios, non? Para cuadrar Claro, aí. claro. Por las mañanas él, por las tardes yo. Pero A ver, menuda ¿no? referente tengo teu irmán, porque tengo unha irmán maior para seguir os pasiños, a min encántame. Sí. A verdade é que os vosos pais teñen que estar moi orgullosos de vos, non só polo ben que o facedes, sino pola enerxía que transmitides, a alegría, sodes moi risueños e traedesnos aquí, a verdade é que unha vibra pois moi guai, noraboa. Unha curiosidade, Zailu. Levades solo 6 meses aquí. Sí. Donde estades? Celanova. En Celanova, en Ourense. ¿Qué tal? Súper bien. ¿Sí? Súper bien. Nos han acogido muy bien. Que Pues guai, estupendo. Que guai. Maravilloso. ¿Gústache? Sí, mucho. He conocido muchas cosas, muchas costumbres y... Bien, muy bien. E o galego ti como levas? Pues al inicio no entendía nada. Pero ahora súper bien. Sí, vale, estupendo. Nada, dentro de pouco fijo que nos estás aquí xa falando en galego. Pouquiño a pouco. Ojalá, sí, espero. Noraboa. Parabéns. Sodes Muchas unha gracias. maravilla, tío, teu irmão, carai, o backstage, a reunirte coa tua familia. Tivemos aquí a Aracelis, ¿cómo estás? Muchas gracias, muy bien. Que está emocionada, Pili. Por que estás Por que estás emocionada, Araceli? Son los nervios. Ay, ¿Estás nerviosa? ¿Por qué? Bueno, porque para mí es un honor estar aquí en este programa. Es como si fuera un sueño cumplido. oh, qué bonito. ¿Qué nos... Pero tienes que transformar esa emoción en algo bonito, en energía chula para bailar, ¿no? Sí. Claro que sí. Darnos a bailar, Aracelis? Una canción de Celia Cruz, La Negra tiene tumbao. Ay, qué Ah, temazo, Nos pues encanta ¿verdad? o tema, ademais. Pues para que te relajes. Sí, despois disfruta. Seguimos falando. Baila como Vale. ti sabes facelo. Un aplauso fuerte para Aracelis. Esa negrita que va caminando, esa negrita tiene su tumbao. Y cuando la gente la va mirando, ella baila de lado, bien apretado, apretado, apretado. La negra tiene tumbao. Azúcar, azúcar. Y no camina de lado. Si quieres llegar derecho, mejor camina de frente. Para que no hayan tropiezos. Y vengas quitadamente. Si quieres llegar primero, mejor se corre despacio. Disfruta bien de la vida, cariño, aunque tomando medidas. Azúcar, la negra tiene tumbao, y no camina de lado, y no camina de lado, y no camina de lado. La negra tiene tumbao, ay, tumbao, nunca camina de lado, nunca camina de lado, de lado. Tiene tumbao, ¡Qué ben o fixeches! ¡Qué ben! Xa está. Gracias, muchas gracias. Xa pasou. Bueno, a ver que nos dio o xurado da actuación, pero antes, que facemos ca caixiña? Arriscamos ou non? Sí, ¿cómo que no? Sí, pois veña, a coller unha caixiña o primeiro, porfa. Ai, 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 que haberá dentro da caixa. Este momento logo sempre nos tensa moito, verdade, Pili? Aí na valoración, a ver se tes sorte. Bueno, que vos pareceu? Aracelis, viñas con un flan. Foi empezar a sonar Celia Cruz, esa sonrisa, ese baile. Gracias, muchas Foi gracias. espectacular. Porque tamén levas 5 meses vivindo aquí en Galicia. Sí, llegué el 30 de diciembre aquí a España. A empezar un novo ano, non?
Si el Señor me lo permite, si Dios me lo permite, así será. Unha nova vida. Con quen viñetes hoxe, Araceli? Yo vine sola, pero ya me casé en Cuba, se aprobó nuestro matrimonio y acá está mi marido, que fue el que me acompañó hoy hasta aquí. Ah, porque estás casada cun galego. Sí. Ah, perfecto. É un galego bailongo, porque vimos aí bailar durante a túa actuación. E a quen deixaches en Cuba? Tengo mi hijo, mi madre y mis demás familiares. Queres de mandar un bico? Lázaro, hijo mío, te amo y te extraño mucho, madre mía. Aquí estoy cumpliendo un sueño. Gracias, que Dios les dé mucha salud. Estou segurísimo que o mensaxe lle vai a chegar e tamén creo que esta actuación ten moitísimo significado para ti. Creo que vai ser un punto de inflexión a túa chegada e como ten que ser para ti o comezo da miña vida, da nova vida que vou a ter aquí en Galicia. Gracias, muchas gracias. Espero que te traia moitísimas cosas bonitas, ¿vale? Porque Gracias. mereces. Guapa, a por todas, ¿vale? Gracias, a por todas. Eres maravillosa, Aracelis. Gracias. Corre aí detrás do escenario, con tu marido, moita sorte. Lía, que ten nome de artista, saben vida, asuntos, ¿cómo estás? Bueno, un poquito enferma, pero vamos a darlo todo. Ai, que estaba dicindo que da Orsa anda aí un pouco regulinchi, Pili. Sabía eu que antes estaba por aí tres, escoitaba toser moitísimo. Andas un poquinho mal, non? Sí, yo casi me muero, pero bueno, no hay que llamar a la ambulancia de momento. Non te preocupes. Porque Dalía vesnos a cantar, claro, polo que estou mirando. Bueno, seguro que te sabe fenomenal e o máis importante é que disfrutes, que te quedes coa experiencia que o vivido aquí e despois xa estamos en Galicia, un día sol, outro día chove, normal, enfermar, que lle vamos a facer, non? Pues sí. Que vas a cantar? Easy on Me de Adele. Temazo, non? Genial, genial. Temazo, que fíxate que eu xa non quero esperar moito máis. Ti estás lista? Sí. Con ganas? Pois arriba, eh? A disfrutalo, un aplauso para Talía. There ain't no gold in this river that I've been washing my hands in forever. I know there is hope in these waters, but I can't bring myself to see where I am drowning in this silence, baby. Let me go easy on me, baby. I was still the tail, didn't get the taste to feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. So go easy on me. There ain't no room. Gracias. Buah, qué nivelazo esta tarde, ¿eh? Qué pasada. Bueno, antes de nada, ¿qué facemos ca caixiña? Dura elección esta, ¿eh? Claro, é que a verdade é que o resto dos concursantes foron como moi decididos, pero bueno, o certo é que, en fin, pois a ver, podenos ir ben, pero podenos ir mal, ca elección. Ti que vas facer? Bueno, voy a coller una caixinha. Tamén, ya. Pois a por unha caixiña, Talía, que xa sabedes que no momento do veredicto, despois de escoitar a puntuación do xurado, pois teremos que abrir esa caixa e a ver se o que hai nesa caixa sube a puntuación, baixa ou nos leva directos a final. Pili, gustou vos a actuación? Dalía, o día que esté afónica quero cantar así ¿Verdad? como a ti, Eu tamén. chica? Eu non sei onde estabas afónica, verdad? Eu quero cantar como a ti. Oye, moi bonito, estuvo Muchas gracias. moi, pero que moi chulo.
moi ben afinadiño, porque claro, cando un está cascado da garganta a veces costalle moitísimo afinar, pero ti afinaches. Sí, pero eu notaba a voz super clariña, Sí. moi ben colocada, sí que aí había algunha nota tal, pero é que esas cousas pasan porque estás cantando en directo, pero é que o resto, vamos, a min se non me dis que estás tocada, non cho noto para nada, a min gustoume moito, tes unha voz moi bonita. Fixadevos que eu creo que o problema non é que estiveras mal. Eu creo que ás veces temos nos os mesmos os propios demonios dentro. E ti mesma te autoboicoteas. Confía en ti. Nos non notamos absolutamente nada. E sei que a veces os cantantes, pois, tirámonos pedras sobre o tellado. Todos. Confía, todiños. E saiu perfecto. Disfruta da Muchas experiencia gracias. que para iso estás en Xuntos, vale? A Gracias. gozalo. Moi ben. Pois non teño máis que engadir. Un aplauso moi forte para Talía. E de momento que temos aquí preparados son, ai Dios mío, os nosos 6 concursantes. Pili, Tania, Rubén, non sei se vos deu tempo a, en fin, a revisar as vosas notas. Sí, dónos tempo, sí. Tédelo claro, tedes claro que 3 concursantes van a pasar a esta segunda rolda e os que veremos ao final do programa? Sí, témolo claro. Veña, pois non nos fago agardar máis, que están todos mirándome con cariña de veña, queremos a saber. Así que comezamos con Pachi e con Manuela. Pili, valorades os nosos primeiros concursantes, ides a puntualos o Sí, primeiro? por suposto. Veña, pois Tania, Estoy puntuación para Manuela e Pachi. Pois eu xa pouco me queda que decirvos, porque a verdade é que me deixaste xa tan namorada, así, foi chegar e encher o voso, de verdade. Encantaríame, de verdade, volvervos a escoitar, porque aparte de que tes unha voz preciosa, creo que facedes un dúo xenial e espero poder volvervos a escoitar. Un 9. Un 9. Rubén. Manuela, Pachi, dicir o de antes, recalcalo, que creo que é super importante a relación, ademais de familiar que tedes, a relación musical que tedes, que me parece preciosa, disfrutadea. Logo, tes unha voz que a mí pégame pa un fado, que encántame a túa voz, non sei que pasará nas seguintes cancións o que farás, pero esta tarde tes, da miña parte, tedes 8 puntos. 8 puntos, Pili? Eu quero agradecervos que veñades con cancións en galego, porque temos cancións fermosísimas para cantar, para lucirse, que veñas, que seas tan noviña, que só teñas 15 anos, e que veñas a cantar con unha canción en galego, para mí é super importante. Eu quero volver a escoitarche. Eu vou che dar un 9 esta tarde. 9 puntos, 26 puntos do xurado, madre mía. E agora imos co momento Caixa. Sí. Ai, verdade. Agora igual nos estamos arrepentindo de coller Caixa, por si acaso. Ai, Cabrela. Agardamos que esa Caixa non baixe. Máis 3, moi ben. 29 puntos, moi ben para Manuela e Pachi. Empezamos forte a tarde. Imos con Johan. Pili, Tania, Rubén, ¿puntuamos a Johan? Sí, vamos a valorar a Johan. Johan, moitísimas gracias por vir aquí, por traerte, non estés nervioso, que fixeches moi ben, por traernos o teu desparpajo no escenario, a túa alegría, a maneira que te movías. Sí que houve aí unhas cousiñas, vale, pero eso tamén se mellora estudiando, vale? Así que eu anímote a que sigas formándote, que sigas estudiando, porque o oído tamén se educa, vale? Pero fixéchelo moi ben. Eu esta tarde vou che dar un 7. 7, Rubén. Johan, vas a ser un galán, o teño claro, vas a ter todas as mozas namoradas, vas a ser o próximo Carlos Rivera, lo huelo, lo intuyo. Creo que tes moitísimas dotes e esta tarde, porque todo ten que ir crecendo as notas, a nota de hoxe é un 7, vale? Moi ben, 7, Pili. Johan, eres moi noviño, tes 11 anos, tes toda unha vida por diante se Dios lo quere. Eu creo que practicando e dándolle eses falliños que aí de desafine e ir perfeccionándoos na casa, podes chegar a ser, como di Rubén, cantante de telenovelas. Ole, Pois pero é que sí. ademais a actitude xa te Por eso, toda, eu un 7 esta tarde, Johan. 21 puntos para Johan. Bueno, ¿estás contento? Sí. Sí. Bueno, pois agora quédanos abrir a caixiña. E a ver, de momento temos 29 puntos de Manuela por aquí. Aquí temos... bueno, menos 2 puntos.
19 puntos, non pasa nada, verdad? No. Claro que non se lle borra sonrisa en ningún momento, maravilloso Johan. Bueno, continuamos. Aurelio que agarra aí forte a caixa. Che pedía unha cousa, Dime. que ali o xurado que leva un pouquiño máis o tono, porque eu non oigo lá moi fino. Pues Ai, non te preocupes, Aurelio. Cando non me convén, No, xa, no. Sabes, ti, Así que se levantades un pouquiño... Sí, tío que sabes a lepe. Además tienes unha voz nada escarallada, moi bonita. Xa. Vamos, Tania. Aurelio, que seguro que non teño que levar moito... Aurelio, ahora estamos falando. Como que, Aurelio? Deixa de mirar para a presentadora. Tú tranquilo, están valorando. Estamos valorando a min, eu non vai carte como pague. Aurelio, a nota que che vou a dar non fai falta que berre moito, porque seguro que che interesa escoitala. Vouche a dar un 9 porque me encantas. Bueno. 9 puntos. Esa é unha carallada. Está ben. Está ben a nota. A mí cartas non fan falta os números, o xurado que funciona ben, pero además funciona ben ou non puros, funciona así. ben? Bueno, eu creo que honradamente é o que merece. De momento os tres Estamos De momento imos tirando. Sí. Sabedes que Aurelio é o mestre do concursante que tivemos a semana pasada, En serio? da gaita, Sí, do acordeón, sí. e xa entendo por que os dous son tan así cómicos, graciosos, porque, vamos, o levades na sangre, facedes que as tardes sexan así amenas, e ademais tocades así de ben. 8 puntiños para 8 ti. puntos, Aurelio. E agora falta Pili. Pato. Ti non te desboques, No. Non te desboques. Eu non me vou desbocar, Aurelio, porque a min merecesme moito, porque un home con 93 anos que sepa tocar a gaita así tan ben como a ti é moi meritorio, de verdad. E con esa alegría que ti tes. Despois arme dar a receta. Que comes e que bebes? Pa chegar ao 93. Coitáchesme, non? Un mogollón de gracias. De nada. Un Ti. mogollón. Eu vou che dar un 8 esta tarde. Pareceche ben? 8,7. 8 8 puntos. 25 puntos para Aurelio. Menos dá unha maraña. É verdade. Non está mal, Aurelio, moi ben, porque está cousa igualadiña, sigue Manuela en cabeza, pero temos que abrir a caixa. A ver que hai aí. Ai, bueno. Claro, a ver se temos sorte. Para arriba ou para baixo. Ti rompe aí o precinto. Rabo de baixo. A ver se temos sorte, Aurelio. A ver, público, A ver, veña, un aplausiño aí para que Aurelio se nos anime. Menos un. No, ai, non. Dalle Un máis voltiña. Claro, máis un, non? Además, Que o ves aí toda Galicia. Aí está. Máis un. Xa para estar. Bueno. 26 puntos para Aurelio, que está en segunda posición, creo. Moi ben, Aurelio. Moi ben. Lembro que os tres que teñan máis puntuación pasarán a segunda rolda. Imos coa puntuación da nosa seguinte concursante de Zailú. Pili, ides a puntuala? Sí, ¿no? vamos a puntuala. O que che dixen antes, Zailú, que moitísimas gracias pola alegría que nos transmitides, que tedes unha familia preciosa, que seguro que a mí encantaríame que me invitasedes un día a vos a casa, porque fijo que o pasaría pipa, vos os dous cantando, os teus papás que son maravillosos, así que eu esta tarde vouche a dar un 8. Gustoume moito a túa actuación. 8 puntos, Rubén. Zailú, Galicia sempre trata ben a toda a xente que quere vir aquí a nosa terra. Pero, ás veces, cando a xente son como vos, como a ti, como a teu irmán, que sodes maravillosos, pois aínda dan ganas de tratarvos moitísimo mellor, porque xente como vos dan ganas de querervos, de disfrutar, ademais, como cantades, do ben que nos facedes pasar. Esta tarde tes 8 puntiños. 8 puntos, Pili. Eu pouco máis teño que engadir, Zailú, é moi ben, moi positiva, moi alegre, eu creo que vas a ter futuro dentro da música, e pola miña parte esta tarde vouche dar un 8. Un 8, 24 puntos para Zailú. Bueno, a ver que pasa coa caixa. Mírame con sonrisiña. A ver que agochas a caixa. Ay, no la quiero abrir. Neste punto hai que abrila. Solo hai un puntiño de nada. Bueno, quedámonos con 23 puntos. Isto significa que agora mesmo que tres concursantes pasarían, compañeiros, a segunda rolda. Manuela, con 29 puntos, Aurelio e Zailú. Veremos que pasa
con Aracelis. Puntuamos Aracelis, Pili? Sí, vamos a puntuala. Veña, Tania. Aracelis, espero que o que che decía Rubén, que a partir de agora comece unha nova vida chea de moita alegría, de moitos éxitos, que pronto te poides reunir Gracias, muchas gracias. co teu fillo, e gracias por traernos a ti, gracias a ti por traernos este baile tan fermoso e esa sonrisa tan bonito. Muchas gracias. Gracias a ustedes. 7 puntos, Rubén. Aracelis, eu quero empatizar contigo, pero creo que hai cousas que son imposibles. Eu non me podo poñer na túa pel. Creo que é tan difícil a túa situación, levas super pouquiño aquí. Non é que solamente estén uns familiares lonxe, es que está a túa vida. A túa vida está lonxe. Eu creo que o esforzo que estás facendo estando aquí vai ter a súa recompensa. E creo que isto que fixeches hoxe é a celebración de comezo de eso novo que te vai vir, vale? Gracias, muchas gracias. 8 puntos. Gracias. 8 puntos, Aracelis, Pili. Quedo asombrada aquí con Rubén. Ademais de evidente todo. Mira, que bien. Aracelis, trouxéchenos a alegría hoxe ao programa con Celia Cruz. E tamén volvo a decir o mismo que os meus compañeros. Moita sorte e ojalá poder reunirte pronto con tua familia, pero estuvo moi ben o que fixeches e eso merece un 8 esta tarde. Gracias. 8 puntos, 23 puntos para Aracelis. E agora imos todos aí enerxía positiva nesa caixiña para ver se sumamos algo a puntuación do xurado co que hai nesa caixa. Sei que tiña que ter sorte esta muller. Máis 5! 28 puntos para Aracelis, sí señor. Se non me fallan as contas, compañeiros, ponse aí en segunda posición, detrás de Manuela. Imos ver que pasa agora con Talía. Pili, imos a puntuar a Talía, están aí revisando notiñas. Sí, vamos a puntuar a Talía. Veña, Tani. Mira, se chegas a estar mal da voz non sei, ou ben da voz non sei ou como cantarías, de verdad, tes un talento increíble, unha voz super fermosa e eu non che podería dar outra nota que non fose un 9 hoxe. 9. Gracias. Talía, eu quero que estés tranquila, vale? Creo que a veces meteste moita presión por estar mala, xa che dicen antes. Tranquila, disfruta, goza, mira todo o que tes aquí e que non chores, vale? Estate tranquila. O mellor, bótalo todo fora que non pasa nada. Todo aí para fora, veña. Mira como che vai cambiar a cara. Mira aquí para a libretiña. Mira. E aí sale a túa sonrisa. Talía, eu me imagino que te queres dedicar ao mundo de cantar, non? Queres ser cantante profesional. Momentos como este valos a ter moitos, amiga, moitos. Por eso isto crea escuela, isto crea callo, sabes? Crea callo. Os cantantes temos ese vicio, por desgracia, de que estamos un pouco cascaos e xa estamos, non vamos poder, isto pásanos, e non sobre todo aquí en Galicia, que xa ves ti que un día fai calor, outro día fai frío, outro día fai choiva, e os cambios de noite son para nós, estamos a falar de outras persoas que nos dedicamos á verbena de noite, e para nós é terrible. A veces comemos moito tarro sin ter porque é psicológico, O loro, co paso dos anos vas te dar conta, pero que estuvo moi ben, que estés moi tranquila, porque pola miña parte tamén tes un 9 esta tarde. 9 puntos, 27 puntos para Talía. Que ben, que te colocas agora mesmo en terceira posición, pero Talía, temos aí unha caixa entre mans que nos pode dar ou subidón ou baixón. Esperemos que subidón, que aquí só queremos alegrías neste programa, por favor. Bueno, en cero, moi ben, quedámonos en tablas. 27 puntos para Talía. Polo tanto, madre mía, que emoción. Imos a facer reconto. Temos agora mesmo Manuela e Pachi, 29 puntos. Aracelis, 28 puntos. E Talía, 27. Eso significa, estades vendo na casa as puntuacións dos nosos concursantes, que sodes os que máis puntuación obtivestes de parte do xurado, así que sodes os que nos veremos na seguinte ronda. Moitas grazas a todos. Isto é a sorte das caixas, porque, claro, vexo aquí algunha cariña así un pouco decepción. Sí, non? É que claro, que mago a verse aquí as portas, non? Pero non pasa nada, estivo fenomenal. A ver que me di a tu irmá, que temos por aquí. Ves, hai cariñas, non? Hai que estar contentos. Sí.
se Sí, ¿no? intentó y fue moi emocionante. Unha tarde bonita, coñecestes aí o noso xurado e ademais esperamos vos outro día calquera aquí no concurso. Se queren. Claro, claro. E a ti, Aurelio, tamén, Eu Aurelio, quedaches aí conformo que vino pasar ben. Claro. Esa actitude, claro que sí. Moi ben. Eu aquí non veño por ganar cartos, nin veño por pasalo ben. Pero de verdad, de corazón, chapó. Esa é a actitude. Bueno, Manuela e Pachi, Talía, Aracelis, vémonos na segunda rolda. No, pero xa debía de vir hablando unha vez, Manel, por favor, que non sabe lo que has de poñer, chico. O Bran xa viu, que pasa que viu unha semana e agora volve a marchar e entón alternamos días de torrarnos con días de chouparnos. Sí, pero si non hai corpo que o resista Pois tamén. por eso digo. Bueno, estáse a cumplir o refrán, ¿no? De que ata o 40 de maio non te quite los aio. Estamos máis ou menos no 40 de maio, ¿no? Por San Xoán, porque o mes de xuño coñecémolo como o mes de San Xoán. Entón decimos, auga en San Xoán, cuidado, porque tollo viño e non dá pan. Claro, porque o viño está na purga, se nos veñen as choivas acabouse. E o do pan, pois un pouco polo mesmo, porque co tema do millo, non, se ven moita agua, pois acabouse o pan. A sardiña non molla o pan tampouco. Eso sí que é de San Xoán. Bueno, que nos ahora temos o verán, pero cunha xenda que... Iso é verdade, Antes o tempo pasaba máis despacio, Pili, ti crees? Había menos... Isto que di Padín. Sí, agora está todo moito máis programado. Eu non tuve vacacións nunca con meus pais, por exemplo. Os meus pais tiñan un establecimiento de hostelería. Eu, podo decir, nunca fun de vacacións con meus pais. E outra cousa que agora me machaca as miñas fillas, que tampouco podo ir de vacacións con elas. Porque, claro, mientras todo o mundo se divirte, pois mamá ten que traballar. E agora que son un pouco máis maiorciñas, enténdeno perfectamente, pero cando eran máis pequenas... pois era un pouco máis complicado explicar. A ver, o verán tamén sempre foi distinto na cidade ou no rural. Bueno, eu pasaba o verano enganchada ás telenovelas, por exemplo. As gachas as telenovelas. Claro, entón non había móvil, as novelas, Pili. Eu deseando ir ás verbenas, Rocío. Porque había moitas. Pero digo, está era o na único casa. sitio onde che deixaban ir cando era nova, claro. Entón estaba deseando que houbera unha verbena para ir a... E íbamos andando, kilómetros e kilómetros. E con quen vas? Ai, sí, eso Con quen vas? sempre, eso sempre. Que dicías, Javi? Que ao final o verán é un momento de romper da rutina, quero dicir, ben sexa polo cambio de tempo, ben sexa polas festas e polas verbenas. Eso foi sempre un cambio de rutinas. Sí, pero agora, Javi, o que dicíamos, non tedes a sensación de que estades todo o rato como obrigados a facer cousas no verán e contalo nas redes sociais, a ver quen ten o mellor verán, quen ten o mellor plan. Sí, eso sí, é que o día xa que ti non subes, por exemplo, nas plataformas, non subes a foto do que fixeches hoxe, é un día que non pasou. Claro, o sea, tes esa presión de decir, teño que ir a unha festa, teño que salir, teño que facer un plan cos colegas. Pero esa xente nova, Rocío, que lle importa a xente onde vou eu, onde deixo de ir. Pero vamos a ver. Que a vida interesante que tenga nosa Pili Pampín. E tides desos plans de viaxe que agobian máis cunha xornada de traballo. Xente que se vai de vacacións e ten unhas rutinas que, Dios mío. A mí, bueno, eu admiro esa xente. Esa xente que se levanta aí de vacacións, se levanta ás 5 da mañá para ir a ver un monumento de Tutankamón. Joda, Pili, pero é que se te vas a viaxar a algún lado, tens que coñecer un pouco, son deses cando vou coas amigas. Pero que clase de vacacións son esas? Pero Con Pili Pampín, que clase de vacacións é levantarse ás 5 da mañá? Eu ni me levanto po desayuno no hotel, créanme, ni po desayuno. Levántome cando me dá a gana. Pois chico, debo de eu ser son das rara, Pero eu admiro a xente que vai a ver catedrales, museos, todo eso é precioso. Pero que hai tempo para todo, pero non foi falta levantarse ás 5 da mañá. Pili, como te gustan os domingos, Piliña, Maravilloso, maravilloso. Mira, Rocío, deixa a Puri que ten que saludar a unha residencia que nos ve todos Ai, é os verdade, sábados e Puri, ves domingos. como tiñas que lembrar mucho. Bueno, Por suposto, Pili, quero agradecer en nombre do programa e de todos nós a residencia Geriatros de Noia que nos ven todos os domingos e con moito cariño o señor Ferrín que está ali e que sei que nos ve porque nos quere moito. ¡Ole, ole! ¡Un bico! Un bico
público moi grande, claro que sí. Que vos parece isto que Galicia se este convertendo aí dun polo de atracción? A mí me encanta que a xente veña que conozca a nosa gastronomía, os nosos monumentos. A nosa cultura e a nosa xente. Pero sen madrugar para velos, E os non? metes ti na casa. De pili papi. Os de fora que madruguen a hora que lleve a gana para ir a ver os monumentos. Pero mira, ahora que estamos a falar de que está subida a temperatura por aí en todos lados, vinde a Galicia, que somos o refuxio climático, vinde para cá. É que teña moito cuidado tamén cos coches, porque aquí a marea sube. Eso pasa en Ribeira moito, Sube e despois desaparecen os coches, normal. Ten razón. É que non hai verán que non desaparece un coche aí aparcado. Que hai moita saturación e xente métese donde sexa con tal de aparcar. Moi fermosa esta canción de Ana Quiro, que subidón da sempre, verdad, Javi? Ai, claro, home, a ver, que eu son fiel defensor de, bueno, eso sabedes, Ana Quiro ensinounos moitas leccións a partir da cultura popular e unha delas é que cando o corpo chaspide, hai que darllas. Bueno, é que como é a frase? Porque cando eu quero darche os meus biquiños, ti vasmos dare. Que bonito. Moi bonito, e sabedes o que os digo, que non todo o mundo está de acordo con esta afirmación da nosa querida Ana Quiro, porque atendede a nova que coñecíamos esta semana. Unha parella evita bicarse ata o matrimonio para non pecar. Amén. Que opinades, queridos? Pobrillos. Eu vivín sempre en pecado, te lo juro. Pero Non tiñamos dúbidas, Manel. ¿Pero de onde sacaron estes? Porque parecen normales por la foto, non sei. A ver, quero dicir, esta noticia é da hora, porque claro, se fose antes que vos casabades con 20 anos, aínda ida. Pero ahora que vamos retrasando e retrasando. O titular é: non precisamos tocarnos para saber que temos química. Anda. Correcto, tamén din iso. Niña, tiene tantas pájaras mentales metidas con eso. Sí, bueno, que antes era todo era Ave María Purísima. A ver, tamén eles, digo eu. por exemplo, esta parello que defende que non fai falta o contacto físico para saber se queres Eu alguén. falo do contacto físico, que non teñan por la mentalidade, porque hai culturas en que se respetan e non chegan a xuntarse. A xuntarse, é que quero ser fina. Quero ser fina. O mico pode se dar perfectamente. Hai culturas en que non se besan. que non hai se mico. rexuntan hasta despois de que se A mí pareceme como de que se casan. A mí pareceme arriscado. Vos acordades vos, Pili, de como foi o voso primeiro bico? Ui. Cri, cri, non se Manel. quere lembrar, non se quere lembrar. Eu, a verdad, me acordo. Mira como é a cabeza. Que te vas a acordar, Me acordo, Manel? non me acordo do primer Kiki, do primer delicioso. Te lo juro que non me acuerdo. Estamos falando do bico, Pero Manuel. do primer beso me acuerdo como hoy en día. De que donde? Largoume un morreo a cativa a cara, de verdad. Aí, mi madre Pero querida. cantos anos tiñas? Eu non sei, pero mira, tiñas que tener moi poucos, home, éramos 1914, 15 ou 16, non sei. Non Bueno, quero recordar. na idade, na Mira, o idade. pasei mal, porque O hubo sea, que intercambio mal de esa fluidos. experiencia. Sí, porque hubo intercambio de fluidos e pensei, dixe, esta vai me quedar preñada, co beso, me entendes? Deberíamos que ser moi novos, a verdad que sí, pero foi unha experiencia. Pili, ti non dis nada porque prefires non lembrar. Non me acordo, de verdad. Eu supoño que sería bonito, pero xa vai era. Bueno, se non te acordas feo, polo menos non foi. No. Puri, verdad que Javi, no. vos... A ver, é que alguén me explique cal é o problema de Pois- dar un bico. Hai que dar un... Pois que ningún, o queira que dé. Ningún Non te poden cariñoso. explicar porque non hai É problema que Santi por eso. Non ten cabelo. Javi é Eu moi creo que non hai cariñoso. problema. Javi é moi cariñoso. Sí. É moi cariñoso. Bueno, queda claro que gustanos bicarnos aquí neste programa. A sorte que temos en Galicia, que a nosa gastronomía é digna dun Hombre, aplauso, totalmente. Eu non sei se me comería uns callos agora, pero uns percebiños que saian por aí. A mí iba un pouco de todo. Dame igual, percebes que callos. É a boa materia prima que temos en Galicia. A verdade é que sí. Como non pode faltar tampouco nunha festa, son as 6:20 da tarde, pois un bo xamonciño aí para maridar, non? Pois vamos a repartir un xamón, Rocío. Tania, Rubén, vinde comigo aquí, chicos. Vinde comigo aquí, que vamos a repartir un xamón que facía tempo que nos... O daremos ou non esta tarde. Hombre, Ti que por crees? favor, teñen que estar moi pendientes. Espera, que Vamos. faltou, Dios A ver, Espera, mira, que ven Rega. aquí. Esperade, A que faltaba? Que de verdade o xamón sin min, Bueno, si non estamos ben os tres para comelo. Ai, tamén, Que guai. tamén. Pois vamos ca xogada do xamón, porque xa saben que eu fagolles unha pregunta que é para que son os puntos Pa que, pa que? e que teñen que contestar. Para o xamón de Si vostedes contestan eso, levan este
xamón de pata negra que temos aquí, maravilloso. Jana de botarlle o dente, non se poden vostedes imaginar as janas que hai. Pero bueno, vámoslo deixar aí de momento. Vamos ca primeira chamada ao azar desta tarde. Para que son os puntos? Para o xamón de xuntos. A ver se hai sorte, chicos. 5 tonos. 5 tonos. Primeiro tono. Segundo tono. Terceiro tono. Para que son os puntos? Para o xamón de xuntos. 4 A tonos. ver, non me colle do teléfono. Vai o quinto, Aí vai 5 tonos. Ai, canto sinto, de verdad. Bueno, que imos facer? Bueno, que iba a facer? Está lá dormindo a siesta. E que facemos? Vamos a chamar outra vez? Sí, Esperamos? chico. Sí, que... Rubén ten unha ganas de quedar co xamón. Hai moitísima xente véndonos xuntos, porque vamos a verlo por aí, ahora que vamos ás verbenas. Además vinos, Todo o mundo nos di que Sí. nos ve. Veña, a ver se hai sorte podedes levar este xamón maravilloso. Na casa, atentos ao teléfono. A ver se temos sorte. Ai, este colgou antes de poiro. Ai, non. Ai, non, Veña, perdón. unha chamada, veña, segundo Tono. Buenas tardes. Hola, boa tarde. Sabría... Quero chamar para os puntos para o xamón de xuntos. Pensaba que era contestador ao principio, Eu tamén, de verdad. Hola, moi boa tarde. Con quen falo? Falo con Carmen de Ribeira, de Santa Eugenia de Ribeira. Carmen, estábamos vendo, verdad que sí? Estou contentísima porque eu vexo todos os sábados, ahora non, os sábados non tedes, pero os sábados e máis os domingos Mira, se está informada, o programa. ¡Qué rica eres! Seguidora fiel. Para ti este bicazo enorme, este maravilloso xamón que damos para Ribeira. Gracias, bonita. Dime, Carmen, dime. Gracias. Dime. Tedes un programa maravilloso hoxe. Moitas gracias por velo, bonita. Estou contigo en que hai que cantar as cancións en gallego. Aí, guapísima, pois tes toda a razón do mundo, que hai que cantar en galego. Porque as cancións en inglés na nosa edad non hai que nas entenda. E máis sobres tampouco, Carmen, que disfrutes moitísimo deste maravilloso xamón con toda a túa familia. Dime. Que disfrutes moitísimo xamón con toda a túa familia, bonita. Gracias. E gracias ao programa. Que gracias a ti por vernos. Un biquiño enorme para Ribeira. Gracias, corazón. Vos tamén, Gracias. E que tedes un programa maravilloso. Gracias, bonita. Síguenos vendo, un biquiño. Chao, corazón. ¡Qué maja! Pili. ¡Qué maja! que o tiña o xamón. E ademais, como é seguidora, máis merecido aínda. Pero además, que maravilla, veciña de Puri, de Ribeira, que máis, que rica, que rica. O xamón mandaba unha presa de garbanzos para que paga o cotizo con él. Se los merece. Sí, pois sí. Que muller máis maravillosa, Carmen, un bico moi grande para Ribeira. 600 estaba, moi ben. Estaba 600. Moi ben, bueno, Hilda deixounos aí en alto completamente. Caramba, 2.600 euros. Era moi bonita, ademais, Moi bonita. Non podíamos Moi chula. E tiña apoio de Pero ti xuntos, para que estaba, que máis Pero queres? ti para que queres unha vaca? Ai, bueno, non sei, por participar. Moi ben, Na bueno, poxa, bueno. A ver, a poxa é como falábamos a semana pasada das comisións de festas. A poxa é calquera festa popular. O importante é participar. Dicir, 50 euros, logo que alguén che saque 60. Mercamos a taba e logo sabemos onde a metemos, como facemos. Leva Moi Pili ben. pa casa. Viñemos a xogar. Encantada. Bueno, por certo, que porque temos entre mans algo moi misterioso, quero ir a preguntarlle a nosa Pili, porque lembro que dende o principio do programa lles contamos que temos a un colaborador ou colaboradora que ten entre mans unha noticia que vai cambiar o rumbo deste programa. Pero non só iso, senón que tamén pode cambiar a vida de un de vostedes na casa, Pili, que fasais sentada. Rocío, me Ti sabes algo, leve Pili? Dios y sei como vai esta carajo de silla. Producción, pero esto non me vale, Rocío. Como quere que descanse nesto, que non vai Pois Pili, a ver, colle, pois mira, non será por cadeiras deste programa. Que non, tes aí. Rociño, que ten que ser esta. Pero por que, Pili? Ti sabes algo, Pili? Pois non che podo decir. Pero por qué? Porque no, de momento non che podo decir nada. que Pero isto non vai nin misteriosa. pa diante nin pa atrás. Que descansa aquí. Qué misteriosa nosa Pili, pero esa que estás tan de verán, que eso che falta unha caipiriña, Pili? Ah, que xa teño.
mira, non xa teño aquí. Que a Pili non lle faltaba detalle. Que che parece se inauguramos hoxe un concurso así de verán, Pili? Ai, pareceme maravilloso. Recuperamos o noso máis ou menos? Pois sí, porque ademais teño un premio que encantaría vir a min que ainda non fun. 2 entradas para o Cuapar de Cerceda. Veña. Maravilloso premio. Veña, vamos a la xogar. Vamos con máis ou menos. Ai, Dios, non podemos irnos ao Cuapar de Cerceda tamén? Temos que facer un plan para ir todo o equipo. Por favor. Que non podíamos pasar por aquel tobogán todos abaixo. Eu non me tiro, teño medo, teño medo. Donde faga falta. Bueno, que vos parece se recordamos as normas do concurso? A dinámica do concurso, recordámosla, sabedes que temos unha baralla, importantísimo, mezclar ben, mezclamos ben, e despois, Pili, doulle a mitad a Rubén, non? Que che parece? Veña, trae pa aquí un montón Veña, toma, a mitad para ti, todo para ti. E agora, o que teñen que facer os que concursen que nós, que imos a coller a alguén do público, é que nós imos a poñer unha carta aquí. Por exemplo, vamos a facer un exemplo para que o entendades nas casas. Poñemos esta, a verdade que esta é moi fácil, non? No número 1. No número 1. No número 1. Claro, poñemos esta carta aquí. E o que tedes que adivinar é se a carta que elixades, se sacamos Rubén ou sacamos eu, a carta, se a carta é máis alta ou máis baixa. Neste caso, está clarísimo, porque máis baixa de un Por non exemplo, pode ser. Pili, elixe unha carta. A ver, Rubén, elijo taxi. Mira, a ver. Un 2, mira, maior que un. É faciliño, non? Sí. Veña, vou escoller, mentras explicades vos, vou escoller. Veña. A ver se hai por aquí un micro. Veña. Vamos a xogar co público, entón. Non está, o ven de camiño o micrófono. Mentras o que dicíamos, que nós collemos unha carta, o público vai a escoller unha carta e ten que adiviñar se a carta que pon aquí é máis alta ou máis baixa. Xa colleches, Pili? Veña. E se adiviña, Tania, continuamos, non? Con máis cartas. Como te chamas, bonita? Carmen. De onde ves, Carmen? Da Cañiza. Ai, da Cañiza. E non trouxeche un xamón. Facémonos nós. Saudademos aquí. Claro, pero non como da Cañiza. Bueno, Carmen, sabes de que vai o xogo? Pois mira, tes que escoller unha carta, ou de Rubén ou de Tania. Poñemos aí un número que saia, no número 1. E despois tens que decir si crees que é máis alta outra carta ou menos alta. Para que a ver si hasta o 10 chegas hasta aí. Ti primeiro elixe quen queres a quen prefires, a Tania ou a min? A ti mismo, veña. Venga, Rubén, sácalle unha carta. Veña, imos a quitar unha cartiña. A ver. ¡Guau! Cabalo de espadas. Pues o vamos a por aquí no número 1. Moi ben. Ahora, Carmen, ti que pensas? Que a quen queres antes de nada escoller carta? A Tania ou a Rubén? Bueno, ti que pensas que é maior ou menor? Menor. Estás segura, Carmen? Deberías. Estás segura? Pois é maior. Non, pode creer. Era difícil, A ver, era difícil porque era ser un moi cabalo... difícil, de verdad. Claro. Ela fixo ben. O máis normal sería que fora un poquinho máis pequena, sí. Que facemos agora? Mira, vamos a facer unha cousa. Garda esa carta, baralla, porque Carmen é a primeira desta tempada que vamos a xogar e vamos dar outra oportunidade. Como se non pasara nada, venga. Como se non pasara nada, Carmen, a ver si... Eu tamén, de novo? Sí. Repetimos xogada, sí? Máis ou menos? Menos. Moi ben, un 3. Wow. Aí o poñemos. Ahora temos un pouco complicado porque é un 3 de euros. Quen queres para escoller carta? A Tania ou a Rubén? Carmen? A Rubén? Parece que son o rapaz da boa sorte. A ver Mais se ou menos, seguimos así. espera. Non vou a quitar. Mais ou menos, Carmen. Mais. Bueno, Un 4. Bueno, vamos subindo. Vamos, Carmen, Tania ou Rubén, carta? Tania. Mais ou menos co 4 de euros? Hai aí la cuestión de la cuestión. Mais. Tania, que? Pois é máis, claro que sí. Bueno, moi ben, Carmen, o 6 de copas. Vamos ben. Bueno, a quen escollemos? A Tania ou a Rubén? A min outra vez. Mais ou menos? Mais que o 6 de copas, menos do 6 de copas. Mais.
máis. É complicada esta, eh? Esta é un polín complicada. Ai, Carmen, Non sinto tan. moito, pero é menos. Parecía que ia mellor a cousa, eh? Moito mellor. Moitísimas gracias por concursar, Carmen. Ben xogado, Un bico moi ben. enorme para toda a Cañiza. Volve cando queiras. Bravo por Carmen. Boa xogadora, eh? Juntos quiero ser artista. Oh, juntos, o protagonista. Con peles farrapos, con tanques de trapos, de estrellas solista que fue suspirar. Juntos quiero ser famoso. Oh, juntos, ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre este escenario, pisar a diario, alfombras de rosas. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. Bueno, grandes Pili, Tania, Rubén. Imos a 6:24 minutos da tarde co desenlace do noso Xuntos Quero Ser Artista. Temos rapaces a 3 concursantes os que ides saber outra vez, non? E a valorar pois quen o fai mellor e a quen eliminamos, Pili, que sempre é ese momento delicado que nunca vos gusta, non? Apear a alguén. Temos que, de dos 3 temos que apear a alguén e 2 pasarán para a final. Xa. Ai, bueno, e quédanos pendente tamén desvelar cal é esa exclusiva que un de vos ten que contarnos antes de que remate o programa. Pois será. Que será, que Ai, que será. será, que será. Ai, que ganas ha de saber, que ganas de saber. Pero de momento temos a Manuela e Pachi, que están xa preparadísimos. Eu penso que o mellor xa é que canten, non, Xurado? Pois Que sí. opinades? Por suposto, Claro. sí. Bueno, estamos aquí terminando de colocarlles micro. Bueno, antes, Pili, foron os que mellor puntuación tiveron. Sí. Cantaron en galego. Sí. E agora nos dicían que iban a traernos unha actuación en inglés, creo, non? A ver, vamos a escoitala. Pois que ben, estades preparados, listos? Estamos preparados. Pois veña, un aplauso. "25 years and my life is still trying to get up that great big hill of hope for a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of men, for whatever that means. And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out what's in my head, and I'm feeling a little peculiar until I wake every morning and I step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream from the top of my lungs, what's going on? And I said, hey, yeah, yeah, hey, yeah. I said, hey, what's going on? I said, hey, what's going on? Qué bonito, Manuela e Pachi, filla e pai, cantando xuntos. Pachi, que me di, non me preguntes que ando aí da voz un pouco afónico, vou xa deixar aí sen preguntarche, pero Pili, que ben o fan, non? Menudo cambio, non? De cantarnos unha canción galego fermosísima a esta que tamén é chulísima. Que control tes, Manuela. Moitos parabéns. Moi ben, moi ben. Tes moitísima personalidade cantando e iso é un punto moi a favor porque ao final pois tamén marcas a diferencia, non? Noraboa unha vez máis porque me encantou. Moitas gracias. Nada, simplemente dicir que tes unha voz que alimenta a alma. Encántame. Vamos, non sei se me quedo en galego ou en inglés, pero as dous han sido espectaculares. Felicidades. Moi ben. Moitas gracias. Noraboa, sodes geniais, pai e filla. Pachi, ti estás contento coa actuación?
Estades, bueno, encántame ese orgullo que mira o pai a filla. Un aplauso moi forte e sorte neste desenlace. Empezamos forte, ¿eh? Pois Moi sí. forte, Rocío, moi forte. Que ben o fan, que bonito. Encántame cando veñen así familias, verdade? Verdade. Sí. A actuar xuntos, non? Animamos a que veñan máis tamén, pais e fillos tamén a divertirse aquí, claro Bueno, que se sí. tivemos irmáns, non? Tamén. É verdade. Gústanos moito estes reencontros. Bueno, eles foron os primeiros concursantes desta segunda rolda. Eles foron 1, 2, 3 que tiveron maior puntuación nesa primeira. Imos ver que tal o fai agora Aracelis. Benvida! Aracelis, que antes bailou, que hoxe a vexo moito máis tranquila agora, verdade? Sí, sí, claro que sí. Pois nada, a disfrutar da actuación. Un aplauso moi forte. No, esto es una mezcla esto es una locura. Yoruba andao y salsa mayor, candela. ¡Ay, toma! ¡Vamos! Oye, ¿tú no tienes un poquito de café por ahí? ¿Para qué? ¿Tú tienes cafetera? Bueno. Ya estoy aquí nuevamente. Vengo con un estilo diferente. Ven pa' que nadie te lo cuente. Que ahora esto se va a poner caliente. Camina. Ya estoy aquí. Completamente. Quintea Yoruba. Pa' que no quede duda. Y ya estoy aquí. Se fue. ¡Brava! Ven aquí, corazón, como me gusta tamén este sorriso de Araceli. E aí o teu marido como bailaba e compadín detrás do escenario. Pili, Ben, moi ben, Gracias, Araceli. muchas gracias. Moi ben. Antes por Celia Cruz. Sí, sí. E hoxe é uns países latinos moi fermosos sempre de ver. A verdade é que os latinos é como que estades feitos de outra pasta, levadelo ritmo Sí. no corpo, e a min encántame. O gallá eu nacese tamén latina e ter ese ritmazo que tedes. Gracias por Eu disfruto moito Muchas vendovos. gracias. De verdade que sí. Araceli cantoume, gustaronme os dos bailes. Creo que este díxome moito máis de ti. Casi estaba imaginándome a Araceli de pequena en Cuba bailando polas calles Sí, e sí. dando alegría a toda esa Creo que xente. sí. Encantoume, maravillosa. Gracias, muchas gracias. Aracelis, moitísima sorte nesta segunda rolda. Corra aí o backstage e que vaya genial agora nun ratiño que coñeceremos o veredicto. A verdade é que sí, parecía que Aracelis estaba aí en Cuba, ela metida no seu mundo, facéndonos disfrutar. Estivo maravillosa como Thalía, a que volvemos a recibir neste escenario. Un aplauso moi forte. Thalía, natural de Vigo, que antes fíxonos un temazo de Adele. E agora non sei que nos vas a facer nesta rolda decisiva, Thalía. Pues es una canción de Miriam Rodríguez. Ah, un galega tamén, sí señor, moi ben. Sí. Bueno, estás menos nerviosa? Esos problemiñas na voz xa esquecidos? Siguen igual, pero bueno. Bueno, seguro que nos fai disfrutar outra vez. Un aplauso moi forte para Thalía, sorte. Si me ves perdida de otra mano, ven a recordarme qué pasó. Vi
No te atrevas a volver, que digan amor mirándote. Talía cantando por outra galega, Miriam Rodríguez. Pili, gustouche o tema? Gustoume, pero vina moitísimo máis intranquila agora cantando, máis nerviosa. Por que si debías estar moitísimo máis relaxada agora? Pois non sei. Noteiche que estás moitísimo máis en tensión que a primeira que o primer tema, pero non estuvo nada mal, eh? E que curioso, Pili, eu estaba pensando que agora sí que está tranquila, pero creo que os nervios a veces dannos esa situación de que fai que estemos máis centrados. Agora igual estuveches máis tranquila, estuvo tamén ben, pero sí que é certo que antes igual polos nervios estabas un pouquiño máis atenta. De todas formas, tranquila que estuvo genial, vale? O nivel é altísimo. Talía, a terceira dos concursantes que os chegaron a segunda rolda da final. Tedes agora un momentiño para deliberar porque esta cousiña complicada. Corre aí o backstage cos outros dous concursantes. Está o xurado aí terminando de intercambiar impresións. Eu aproveito antes de que pasen os tres concursantes para coñecer o veredicto, para contarvos a exclusiva que levamos anunciándovos toda a tarde. Atención Galicia, atención xurado, porque a semana que ven a nosa Pili vaise de casting. Mirade, mirade. Da tarde, atención aos veciños de Lugo, porque o próximo xoves, día 13, Pili Pampín arde Lucus e Pili Pampín en Lugo. Non imagino ecuación mellor. A semana que ven Pili Pampín vai estar en Lugo buscando talento. Vamos a buscar talento, sí, moi atentos. Amigos de Lugo, que estaremos o xoves 13 na Praza Maior de Lugo. Vinde hasta ali, que ali estarei eu para recibirvos cos brazos abertos. Vinde moito, porque eu sei que en Lugo hai moito arte, moito arte. Unha E audición, queremos que veñades ao programa. Unha audición, Pili, que será a primeira de moitas que teremos este verán. Porque sí. os castings empezamos de xuntos... en Lugo, que en Lugo sempre dá moi boa vibra, cómese moi ben tamén, de paso tamén iré comer. Pero iremos dicindo, Rocío, cada semana onde estaremos, para que a xente estea atenta e... Pois que xa vir a saben. participar. É que dicía eu, esta noticia podía decambar a vida a calquera de vostedes, porque imaginadevos que sodes un dos escollidos por Pili para vir aquí ao programa. Isto é o principio dunha carreira de éxito. Sí, totalmente, totalmente. Así que moi atentos, e agora sí, non vos vou facer esperar máis. Están aquí os nosos tres concursantes agardando saber quen pasa a final e quen é o noso eliminado ou eliminada de hoxe. Pili, Tania e Rubén, costouvos chegar a unha decisión, son moi diferentes, É que son estilos moi diferentes, verdad, Tania? Sí, sí, sí. Te costou, decidirse un pouquiño. sí. A verdade é que sí. Sí, tuvemos aí dándolle voltas a ver quen... Claro, que que isto dúas se fixeron moi ben. moi ben. Entonces é complicado, pero bueno, só poden pasar dous. Só poden pasar dous, temos que eliminar alguén. alguén. Será Manuela e o seu pai, será Araceli, será Talía. Sempre é un momento difícil porque son disciplinas diferentes, se custa moito Rubén quedarse con algo, non? Sempre nos pasa isto cando chegamos a este punto. Estamos indecisos, pero claro, as normas do concurso é así, cada vez hai máis talento, cada vez somos máis exigentes. Claro, porque temos que poñer serios. Xa que estas finales que tuvemos foron de infarto, pois a ver se a cuarta tamén é de infarto tamén. Bueno, vexo que tes por aí un sobre, Pili, Sí. entendo que é o da decisión. Voucho entregar, Rocío, porque aquí está o noso veredicto. Aquí está a vosa decisión, que estivestes, bueno, pois
deliberando durante a esta publicidade. Bueno, lembro que aquí temos agardando Manuela Pachi, Aracelis e Talía. Bueno, o xurado Pili, Tania, Rubén, de Xuntos en Directo, decidiu que a primeira finalista desta tarde sesa Manuela Pachi. Noraboa, estades contentos? Moito. Bueno, xa temos a primeiros finalistas para a semifinal desta cuarta tempada de Xuntos en Directo, pero seguimos tendo a Aracelis e a Talía agardando. Unha de vos, pois o seu paso por Xuntos en Directo rematará aquí. Paso a ler a vosa decisión. O xurado de Xuntos en Directo decidiu que a seguinte finalista do programa de hoxe sesa Talía. ¡Qué maravilla, Talía, Manuela Pachi! Acabouse aquí o teu paso Sí, por... claro. Pero contenta? Sí, sí. Contenta, satisfecha de vivir esta experiencia. Es una emoción muy grande. Volver cando queiras, xa o sabes. Vale, muchas gracias. Invitadísima que está. Feliz? Muy contenta. Bueno, pois xa temos as dúas primeiras finalistas. Aquí abrazos, bicos. E así rematamos o noso programa de hoxe. Lembro vos que o próximo xoves Pili Pampín estará en Xuntos buscando talento e que nos volvemos o próximo domingo porque a vida é mellor xuntos. Grazas por estar aquí. Para poder seguir. Recuerda que tenemos solo un viaje de ida, que hay que darle gracias siempre a la vida, a la vida, a la vida, a la vida. Oye, ¿cómo dice? Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. ¿Qué? Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas. A ver, hacente saltando. ¿Qué? Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas.